Saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V. Alberto Núñez Feijóo, moi boa noite. Boas noites. Presidente da Xunta de Galicia, estamos a punto de rematar o ano 2014. Hai 2 anos aproximadamente sucedíase vostede a si mesmo frente da Xunta de Galicia e un pouco máis atrás, o 1 de marzo do ano 2009, convertíase en presidente da Xunta por primeira vez. Si poidera darlle a moviola e poñerse naquel 1 de marzo do 2009, faría algo distinto do que fixo? É unha pregunta difícil de contestar, pero basicamente o que intentei facer dende o ano marzo, dende o 1 de marzo do ano 2009, foi pois decir a verdade das cousas, polo menos como as vemos nós, e xestionar a realidade que nos tocou. E eu creo que eso non sería necesario modificalo. Probablemente explicar mellor as cousas, probablemente intentar buscar maiores puntos de coincidencia, pois probablemente fora necesario, non? Pero describir a realidade e xestionar conforme a esa realidade, eu creo que foi o que intentamos facer e creo que foi o que levamos facendo dende fai 6 anos. Pero unha cousa concreta non cambiaría, unha cousa concreta que me diga, bueno, pois neste caso concreto, pois estivemos mal, non estivemos finos. Eu intentaba dicirlle, creo que se podería falar máis, non? Ás veces debemos de falar máis, ás veces debemos de buscar puntos de encontro. Creo que na primeira legislatura, a primeira parte da legislatura, si foi, non? Falamos máis, por exemplo, da fusión das entidades financeiras en Galicia, falamos máis da política sanitaria, da financiación selectiva dos medicamentos chamados genéricos. É certo que a oposición durante a primeira legislatura é distinta á oposición da segunda legislatura, e probablemente o presidente tamén, non? Pero eu creo que o que nos falta probablemente sexa falar un pouco máis. Teñenlle medo no Partido Popular o ano 2015? No ano 2015 é un ano moi importante para o Partido Popular, pero sobre todo para os concellos, as cidades e España, non? Sí. Eu creo que no partido, os partidos están para intentar ser útiles, pero eu o que lle teño máis medo non é o que ocurra no Partido Popular, porque levamos ganando bastantes eleccións e en consecuencia non pasa nada por ter un resultado peor. Que se dan por feito? Non, decía que aínda que, por suposto, neste momento, a 5 meses dunhas eleccións, non debemos dar nin nada por ganado, nin ninguna cousa por perdida. Pero o que sí me preocupa é o futuro do meu país, me preocupa o futuro de España, me preocupa o futuro das cidades galegas, me preocupa o futuro de Galicia. Pero o futuro, cando falamos de esa preocupación que fala do futuro económico, porque vostedes están insistindo nos últimos meses, sobre todo, neste discurso da recuperación económica. Cando fala de que está preocupado polo futuro, de que fala en concreto? En xeral, porque a economía non é máis que unha consecuencia da situación social dun país. A economía é clave para determinadas cuestións, pero a liberdade, o benestar, a competitividade de un país pois se traduce en datos económicos e esos datos económicos se traducen despois en datos de benestar e en datos sociais, non? O que me preocupa é se España realmente, o conxunto do país, vamos a mirar hacia seguir sendo un país fiable, sendo un país que é aceptado como un país que superou moitos problemas durante estes últimos anos, ou pola contra, vamos a entrar nunha fase de ensimesmamento, nunha fase de unha certa autarquía, pensando que a culpa de todo sempre teñen os demais e que hai que cambiar e facer unha enmenda a totalidade de todo o que levamos facendo nos últimos 40 anos. O que me preocupa, en definitiva, é que España non se poña nun diván para preguntarse que é, senón que España siga en marcha para buscar maiores cuotas de benestar e de liberdade dos ciudadanos. Imos falar enseguida dese camiño, non está vostede pronunciando a palabra concreta desa alternativa que supoño que para vostede representa ese segundo camiño, que sería Podemos. Imos falar de Podemos, sobre todo porque se chega a esta situación, pero antes deso, comentaba que, sobre todo nos últimos tempos, están moi insistentes nese discurso da recuperación económica. Mesmo outro día, o presidente do goberno chegaba a decir que a crise xa era pasado. A xente parece que non acaba de comprar ese discurso, porque as enquisas en relación co Partido Popular indican unha cousa distinta. Está a xente enfadada co Partido Popular? Mira, o que é evidente que o ano 14 é o ano do xiro dos indicadores da economía. Pegamos un xiro, estábamos retrocedendo e agora nos poñemos cara adiante. E iso creo que a xente, incluída a que non está satisfeita, que hai moita, porque temos moitísima xente todavía en desemprego, acepta que hai un xiro na economía. E iso é así de claro. Dicía vostede que este mes fai 2 anos que tomei posesión por segunda vez como presidente, pois temos 32.000 persoas menos apuntadas nas listas de paro.
ese é un dato que fai 2 anos pois probablemente non me atrevía a decirlo, non? Agora levamos crecendo varios trimestres. A confianza dos empresarios e, sobre todo, a confianza dos consumidores sube máis de 20 puntos. As previsións que temos é de consolidación desos crecemento económico e desa baixada do paro para o ano 2015. Isto son os datos, non é que nos inventemos. Que a xente está todavía sin notar eso nas súas familias, por suposto, pero os 32.000 personas que xa non están no paro, en Galicia, o medio millón de españois que non están no paro, esos xa notaron os primeiros síntomas. E é certo que hai moitos soldos baixos que teñen dificultades para chegar a fin de mes, pero moito mellor nesta situación que está nunha situación de subsidio ou nunha situación que se agotou incluso o subsidio, non? En calquera caso, exagerou Rajoy cando dixo que a crise era pasado? Mire, eu creo que o presidente o que veu a decir, de feito, coller unha frase e non coller o contexto, e sobre todo o que se vai dicindo antes e despois de esa frase concreta, mire, mentras a recuperación non se note nos fogares, nas familias, mentras sigamos con 23% de paro, evidentemente este país ten unha enorme dificultad. Certo é que temos unha enorme dificultad. Ahora ben, si se dice, fai 24 meses pensábamos que íbamos a estar nesta situación, eu creo que a maioría dos ciudadanos pensaban que a recuperación que se atisba, a recuperación que se empeza a ver, o raio de esperanza que vemos nos próximos trimestres son datos de un enorme esforzo que ben merece a pena unha autoestima como pobo e unha autoestima como país, tanto en Galicia como en España. Esas cifras macro efectivamente van mellorando, pero hai quen sostén que están sendo a costa de facer un país moito máis desigual. Hai un indicador macro tamén que di que, por exemplo, España nestes momentos é o país máis desigual de Europa por detrás de Letonia. Non habe outra forma de facer esa recuperación que creando un país moito máis injusto, no fondo, porque eso é o que é a desigualdade? Mire, sobre os datos da desigualdade, sobre os datos das situacións económicas, sobre todo este tipo de cuestións como é natural, pois hai distintas ópticas e distintas estatísticas. Você non cree moito nas estatísticas? Non, eu sí creo, pero creo no conxunto, na totalidade. É certo que nós baixamos a renta de salarial, sí, é certo, que nós competimos e exportamos máis como consecuencia de que a competitividade da nosa economía incrementou, por suposto, que nós tivemos que facer un enorme esforzo, os empregados públicos, por exemplo, tamén os empregados das empresas, todos os asalariados, basicamente, a maioría parte dos asalariados, por suposto, pero a pregunta é que alternativa tiñamos? Había algunha alternativa distinta para exportar e ter un récord de exportacións? Probablemente non. Había unha alternativa distinta para ter un récord de personas, de turistas que veñen a Galicia ou que veñen ao conxunto de España? Pois probablemente non. E sobre todo, se comparamos co que fixeron os demais, co que fixeron os socios da Unión Europea, hai algún país que fixo unha política distinta da nosa que lle deu resultado? Non o coñezo. Os países que fixeron unha política parecida a nosa están saindo desta situación. E, de feito, os grandes países da Unión, como Francia ou como Alemania, ou como Italia, Francia, con un partido socialista francés, pois está plantexando cuestións moi semellantes ás que plantexa o Partido Popular Europeo, en este caso o Partido Popular Español. Falemos de cousas concretas. Nas próximas horas vais a celebrar esa famosa subasta dirixida aos grandes produtores, aos grandes consumidores, de electricidade, como é o caso de Alcoa. Cree que Alcoa vai seguir na Coruña? Os bloques que saliron a subasta este día, os que están salindo, de momento vamos ben, é o que lle podo decir. Alcoa, en primer lugar, decidiu participar na subasta, que era fundamental, e, en segundo lugar, está puxando nesa subasta. De momento hai bastantes bloques que Alcoa conseguiu. Queda todavía o día de mañá. Si a subasta acabara como hoxe, con a mesma porcentaxe de bloques adxudicados a Alcoa, estaríamos en condicións de poder decir que a Coruña vai a seguir con a actividade. Evidentemente, isto non depende máis que de Alcoa e dos prezos da subasta. Pero o que sí lle podo decir é que desde o ano 12, non nos últimos meses, desde o ano 12, o Comité de Empresa da Alcoa, os directivos da Alcoa, a plantilla da Alcoa sabe perfectamente que a Xunta estuvo permanentemente en contacto co Ministerio de Industria, diseñando unha subasta que pedía a dirección da Alcoa para non ter as sancións que tuvo Alcoa en Italia, unha subasta que cumpla os requisitos da Unión Europea. En este momento digo que a subasta o día de hoxe, falta por completar a de mañá, está indo conforme as previsións e os resultados que poderían salvar
a planta a Coruña e a planta a Vilés. A situación de Alcoa pon unha vez máis encima da mesa o que acontece neste país ca enerxía eléctrica. Exportamos entre o 30 e o 40% da enerxía que producimos, a pesar do cal non temos ninguna ventaxa, cousa que si sucede, por exemplo, no País Vasco. Non era posible conseguir tarifas que estiveran acorde á condición de productor de enerxía que Galicia? Bueno, en primeiro lugar, estou convencido que ninguén, que de unha forma razonable, pretende que en España haxa 17 tarifas eléctricas. Porque o que estamos intentando é o contrario, é conectar Portugal con España e a Península Ibérica con Francia para ter unha única enerxía e que teñamos unhas tarifas máis semellantes. Primeira consideración. Segunda, o que consigue o País Vasco, que se fala do que consigue, primeiro, o que estamos falando de Alcoa, é superior en términos económicos ao que conseguiu o País Vasco. É dicir, ao pago que lle farán a Alcoa por o concepto de interrumpibilidade é un diñeiro que, se se suma o que conseguiu Ferroatlántica ou o que conseguiu Celsa, que ten unha planta en Laracha, pois é superior ao que, teóricamente, pode levar o País Vasco. Pero vostede non é partidario de que, como galegos, teñamos algunha ventaxa, como productores de enerxía, como excedentarios de enerxía? Pero é que creo que ese tipo de cuestións son moi perigosas, porque sin enerxía temos ventaxas, tamén as temos que ter as comunidades autónomas coa población máis nova na Seguridade Social, por exemplo. Ou temos que facer as contas en función do que nos vai ben a nós e o que les vai mal a eles. É dicir, é correcto o financiamento dunha comunidade autónoma exclusivamente por población, como lle interesa a Levante? Ou é correcto polo coste dos servicios públicos reais? Mire, a distribución da enerxía en Galicia é das máis caras de España, porque, lóxicamente, temos 29.000 núcleos de población e a distribución de esa enerxía a todos os núcleos de población con calidade de enerxía pois é moito máis cara que outros sitios con poblacións máis concentradas. Por iso eu creo que facer as contas cando nos interesa dunha forma e cando nos interesa de outra, o que perdemos é credibilidade. Nós o que pedimos aquí é, en primeiro lugar, que a enerxía eólica debe de ter un tratamento distinto a enerxía fotovoltaica e termosolar, porque a fotovoltaica e a termosolar é máis cara e a eólica é máis barata. E, en segundo lugar, o que pedimos é que as industrias que consumen enerxía con moita intensidade, como é Alcoa, ou como é Megasa, ou como é Ferroatlántica, ou como é Celsa, que esas podan competir para facer aquí bens producir fronte á deslocalización noutros países de Europa ou de Asia. E facer as contas de 17 tarifas eléctricas, créame, que eso é un mal negocio para Galicia. Noticia do día tamén, a infanta Cristina finalmente sentarase no vaquiño, coñecemos hoxe mesmo a decisión do xuiz Castro. Que trascendencia institucional cree que ten o feito de que a irmá do xefe do Estado acabe sentada no vaquiño dos acusados, acusada do que está acusada? Bueno, primeiro, a confirmación de que a xustiza en España actúa con independencia. A primeira confirmación, que non ten a menor, porque un dos fundamentos do Estado de Dereito é que a xustiza actúe con independencia. Ás veces... O fiscal xeral do Estado parece que non pensa o mesmo. O ex-fiscal xeral do Estado. Pois me sorprende, porque mira que estuvo tempo de fiscal xeral do Estado. Estuvo 3 anos menos unha semana, co cual tivo tempo de velo e tivo tempo de tomar ese tipo... Vostede está convencido de que non houbo ningún tipo de interferencia no traballo da Fiscalía Xeral por parte do Executivo? Eu que estou convencido é do que dixo. E do que, sobre todo, que estou convencido é dos feitos. E os feitos é que, como vostede acaba de dicir, pois hai unha persona membro da Casa Real, ou ex-membro da Casa Real, pois que acaba de pedirse a imputación ao respecto. O que acabo de ver é que hai alcaldes, hai diputados, hai presidentes autonómicos que teñen algunha cuestión pendente, polo menos en fase de instrucción, coa xustiza, e que se actuou con absoluta normalidade. Porque hai que distinguir cando ocurriron os feitos a cando se coñeceron os feitos. E os feitos que se están xulgando en España neste momento ocurriron casi todos fai anos. E, sin embargo, os coñecemos agora. Que quere dicirse? Pois que se está investigando con normalidade, as forzas e corpos de seguridade do Estado non están seguindo as instruccións de isto non se ve, isto non se mira, isto non se investiga, e os fiscais están facendo as propostas con absoluta normalidade. Pero que quere dicir? Que España era máis corrupta antes que agora? Non, o que quero dicir é que cando se fala de Bankia, por exemplo, que é un caso que sorprendeu a todo o mundo, bueno, pois as tarxetas opacas de Bankia pois levan desde os anos 90. Bueno, xa, pero as que teñen problemas parece que son de máis cerquiña, non? Bueno, non o sei, pero a inspección do Banco de España supoño que funciona tanto antes como agora, como fai uns días. Bueno, debería de funcionar.
E as auditorías tamén, e sin embargo, pois agora coñecemos moitas cousas que ocurriron fai anos, eu xa non digo fai décadas, pero sí fai lustros, e iso é unha cuestión evidente. O caso nós non é unha cuestión de fai 2 ou 3 anos, é unha cuestión de fai moitos máis anos, non? Debería renunciar a Infanta aos seus dereitos dinásticos, que é unha das cuestións que hoxe se está debatindo? Que opinión ten vostede? Eu creo que en España o que sobran son opinións, honradamente, e o que falta é un pouco, na miña opinión, un pouco de sosiego e un pouco de sensatez, non? Neste momento temos un rei, hai unha línea dinástica suficientemente clara e establecida e, en consecuencia, non creo que ese sexa o problema. Agora ben, que o rei Felipe VI está dando mostras de que quere impulsar un cambio en determinados comportamentos que antes se podrían considerar admisibles e que agora, sin embargo, porque o nivel de exigencia da sociedade española se incrementou, pois probablemente nese novo nivel de exigencia cabe reflexionar perfectamente sobre a pregunta que vostede plantexa. Pero, con todos os respetos, creo que neste momento temos máis problemas que este. Por qué? Porque ese problema está resolto desde o punto de vista da xefatura do Estado. Falábamos do caso Nós, falamos do caso Bankia, caso Gürtel, caso Bárcenas, ERES de Andalucía, Operación Pokémon en Galicia, caso Pujol, pago en vez da reforma supostamente da sede de Génova, por citar os gordos, nada máis. Como os políticos poden convencer a xente de que isto da corrupción non é algo que está institucionalizado e que os grandes partidos, polo menos nunha época, segundo a súa tese, miraron para outro lado cando estaban acontecendo estas cousas? Pois mira, eu creo que a xente se está dando conta de que en política tamén se incurre en responsabilidade e que ao final se acaba sabendo, con carácter xeral. Agora con maior intensidade. Digo que se está dando conta disto, porque todos esos casos aos que vostede se refire non son do ano 12 ou 13, son de anos anteriores. Co cual, en primeiro lugar, a xente se dá conta que os políticos ao mellor libran durante un tempo, pero ao final, pois, se acaba coñecendo as actitudes e as conductas impropias. En segundo lugar, eu creo, honradamente o digo, que hoxe hai moitísimos máis mecanismos de control, de seguimento, dentro da actuación das administracións públicas que antes. E terceiro, o nivel de rexeitamento da sociedade subiu dunha forma tan intensa que eu son moi optimista sobre a baixada de calquer tipo de corruptela e moito máis da corrupción que pode haber nas administracións públicas. Co cual eu creo que fixemos un bo traballo, fixo unha enorme depuración a sociedade española, hai unha enorme depuración no ámbito político e estamos coñecendo con normalidade, pois mire, todo o listado de cousas que vostede acaba de referir. Pero vostede cree que a corrupción conleva responsabilidades políticas? Porque aquí sempre entramos neste debate. Procesos judiciais en marcha, que é unha resposta habitual, hai que respetar os tempos da xustiza, bueno, o discurso de sempre. A pregunta é, hai responsabilidades políticas que non están sendo asumidas? Eu creo que hai moitas responsabilidades políticas que están sendo asumidas, moitas, eu creo que moitísimas, e hai outras responsabilidades políticas que probablemente se deberían de asumir con maior rapidez, con maior eficacia. Por exemplo? Agora, pois, por exemplo, en todos os casos que acaba vostede de referir, pois non é o mesmo utilizar fondos públicos para desvialos hacia partidos políticos, ou hacia organizacións, ou hacia financiación de campañas electorais, ou hacia o peto dos políticos, que outro tipo de consideracións, que pode ser pois unha actuación de carácter administrativo impropia ou unha actuación de carácter administrativo irregular. É dicir, non é o mesmo. O pagar en negro a sede central do seu partido, por exemplo? Por exemplo. Non é o mesmo. Pero que lle parece a vostede isto? Xa sei que, se o comparamos con outras cousas, o mellor te parece un problema menor, pero... Mire, a mí o que me molesta é que, para moitos, todos parecemos iguales e todo parece igual. E non é o mesmo. Nin todos son iguales, nin todo o que se fai é igual. Pagar en negro unha sede, pois, si se considera e se proba como tal, pois, evidentemente, pode haber unha responsabilidade fiscal, evidente, e pode haber unha responsabilidade de financiamento de partidos políticos. E de político non? E política non? Non, por suposto. A prova disto é que, como vostede ben sabe, toda España sabe, o xerente dese partido leva na cadea durante bastante tempo. Pero iso non é responsabilidade política. Este señor supostamente está implicado en toda esta historia. Alguén o nombrou a este señor. Bueno, hai unha serie de personas do Partido Popular que están imputadas, a maioría delas dimitiron, hai algún responsable do Partido Popular, por exemplo, da Comunidade de Madrid, que está na cadea. Que quere decir? Que os fiscales e os xuíces e a policía actúa con rigor? Eu creo que sí, evidentemente. Evidentemente, mire, o caso do financiamento presunto de algunhas actuacións do Partido Popular
o caso Bárcenas, durante o Partido Socialista, cando estuvo no goberno, pois sobreseou ese asunto no Tribunal Superior de Justicia de Madrid. E cando o Partido Popular chegou ao goberno, resulta que houve un recurso, xa estaba o Partido Popular no goberno, ese recurso se admite polos xuíces e agora este señor está pois na cadea. Que quere decir isto? Pois, hombre, creo que a independencia judicial e a independencia dos fiscais está francamente conseguida no noso país. Que pode haber algún caso onde todavía pode haber presións ou pode haber algún tipo de mecanismo impropio, sí, pero que, dende logo, a independencia judicial e a independencia do Ministerio Fiscal está garantida neste momento, eu creo que non hai dúbidas. Pero eu volvo a reiterar, nin todos son iguales, nin todo é o mesmo. Entón, deberemos de distinguir entre unha cousa e outra, porque senón, os que meten a mão na caixa, o que lles interesa é que haxa moito ruido e moitas persoas implicadas. Por qué? Porque cando metes a mão na caixa, o que queres é que pareza que metan moitísima xente a mão na caixa. E a mão na caixa, en España, a meteron algúns, pero, dende logo, non todos os que teñen unha relación directa ou indirecta con un caso de corrupción ou unha actuación incorrecta do punto de vista administrativo. Vostede está completamente satisfeito cos pasos e cas decisións que foi tomando o seu partido en relación con todo este asunto? Ou en algún momento dixo que creía que algunhas cousas chegaban un pouco tarde? Fallaron os tempos, por exemplo? Mire, é fácil opinar sobre determinadas cuestións. Eu creo que fallaron os controis dunha forma bastante intensa. Porque, bueno, un tesoreiro dun partido é unha persona pois que debe de ter un certo seguimento dentro do partido. Entón, cando eso se fai durante bastantes anos, é evidente que o seguimento fallou, non? E, en consecuencia, eu creo que sí, que fallamos, que non fixemos as cousas correctamente, de que non estuvemos coa dilixencia de vida, e, de feito, estamos pagando cun enorme prezo. Pero estamos pagando seriamente, cun enorme prezo, sin dúbida, non? Entón, bueno, pois eu creo que sí, que actuamos tarde, miramos para outro lado durante algún tempo, probablemente ao mellor non queríamos creer o que estaba na rúa, e o certo verdad é que ao final, pois, o nivel de exixencia debeu ser máis alto. Hai algunha investigación judicial concreta que lle preocupe especialmente aquí en Galicia, das que se están levando a cabo aquí en Galicia? A mí o que me preocupa é que os temas dos sumarios se inicien, se desenvolvan con normalidade e se pechen. Porque, claro, un sumario aberto durante tanto tempo, con imputados durante tanto tempo, sin poder declarar e sin finalizar a fase de instrucción, estamos nunha situación de unha enorme complexidade. Hai todavía persoas que están imputadas antes das eleccións municipais do ano 11. E van a chegar as eleccións municipais do ano 15 e aínda siguen na mesma fase procesual. Pois, evidentemente, isto é unha cuestión que fai moita distorsión. Por lo tanto, eu creo que o que nos preocupa é a celeridade, a proporcionalidade das cuestións judiciais. Iso é o que nos preocupa. Por que a garantía? Porque a garantía das cousas é fundamental e a forma tamén é a garantía das cousas. Pero preocupalle a publicidade excesiva que teñen algunhas operacións judiciais que se poda, por exemplo, pois ver, como vimos, non é do seu partido, pero un exalcalde de Ourense esposado, por exemplo. Cree que este tipo de imaxes habría que evitalas nesa parte do proceso, digamos? Sí, mire, calquera cousa que diga ao respecto pode ser malinterpretada. Eu non son xuiz e a mí non me corresponde tomar esa decisión. Entendo que os esposados son cando hai algún tipo de risco de fuga ou cando ese preso pode ser peligroso, pero non sei se ese alcalde realmente tiña alguna posibilidade de irse a fuga ou era peligroso, me dá a sensación de que máis ben pouco, non? Pero a mí non me corresponde dicir isto. O que sí lle digo é que, por exemplo, temos, se non me fallan os cálculos, 11 ou 12 alcaldes ou concelleiros que estaban imputados e que quedou sobreseída a causa. Sin embargo, se collemos as hemerotecas, esos alcaldes, concelleiros ou altos cargos que estaban imputados, pois teñen unha pena, digamos, mediática potente, non? Temos o caso máis claro, máis evidente do alcalde de Ferrol actual, que estuvo imputado por cofeito, e despois resulta que non estaba ben feita a proba pericial e se acreditou que nin siquiera era el o que falaba. Bueno, todo este tipo de cuestións o que nos deben levar é a extremar os sumarios e a extremar con enorme cautela todo tipo de mensaxe aos medios de comunicación, porque afectan a persoas, afectan a familias, pero sobre todo
por riba da persona e das familias, afectan as institucións. E en eso temos que facer un esforzo. Os que están implicados nesas instruccións o que dicen é que non teñen cartos para aceleralas, e que eso, de algún xeito, depende do Poder Legislativo e do Poder Executivo, que parte dos problemas de atasco que ten a xustiza e que provoca este tipo de dilacións que supoño que non quere ninguén, a culpa é dos políticos. Sí, pero é un círculo bastante pechado, non? Porque se a culpa de todo o que ocurre dos políticos, ao mellor resolvendo, acabando cos políticos, resolvemos os problemas. Cuestión que evidentemente nadie se cree que eso poda ter algún tipo de sentido común, non? Hai casos moi complexos e hai casos moi, en fin, de enormes dificultades financeiras, tributarias, fiscais, con enorme repercusión, paraísos estranxeiros, sociedades superpostas, contabilidades creativas. Eu comprendo que eso debe ser algo moi complicado, pero hai outras cousas que igual teñen menos complicación. Pero eu volvo a insistir, eu o único que pido é, pois, celeridade, e o único que pido é que as institucións non sufran. O digo honradamente. Por qué? Porque eu creo que fora das institucións non hai democracia. E fora dos sistemas políticos que se basan nos votos, na democracia, en consultar o povo e que o povo decida, non hai democracia. E en todos os países que se inventou en que o antisistema venceu as institucións, pois en todos esos países hai menos liberdade, hai menos renta, e dende logo son países que están mudando hacia outra vez plantexamentos institucionais. Unha das últimas investigacións judiciais aquí en Galicia é chamada Operación Z, ten que ver, como todos sabemos, ca mala utilización de fondos públicos para cursos destinados a desempregados. En algún momento pensou no cese da Conselleira de Traballo, tendo en conta que hai xente de confianza do seu gabinete que sí que saíron fora deste departamento? Mira, a Conselleira de Traballo foi a primeira que fai tempo xa, me trouxo unha proposta que era auditar, facer unha inspección ocular, é dicir, con presencia de inspectores da Consellería nas academias e nos centros onde se estaban impartindo cursos de formación, porque estaba habendo unha serie de plantexamentos, unha serie de comentarios sobre que había cursos que non se facían ou que presuntamente pois non estaban... Pero había unha denuncia previa con documentación por parte dun alcalde, o alcalde de Oleiros, por exemplo. No ano 2010 xa deu conta a Xunta de Galicia que estaba sucedendo isto. Pois supoño que esa sería unha dos indicios no que se trouxo este tipo de comentarios, este tipo de cuestións. O que si lle digo é que nós, cando empezamos a inspección sobre o caso Z coñecido, pois a denuncia non era sobre esa empresa concreta, senón que era sobre outra empresa. Non digo a do alcalde de Oleiros, que a descoñezo, senón a de que se había iniciado a policía. E foi a primeira vez que se fixo unha inspección ocular. É dicir, foi a primeira vez que a Xunta remite inspectores, que houve primeiro que seleccionar no ano 2010, e empezamos no 2011 a remitir inspectores. E empezamos a descubrir unha serie de cuestións que poñemos en coñecemento do Ministerio Fiscal. Por tanto, a conselleira que me propón facer esas inspeccións e que me propón facer esa fiscalización... Pero entón, por que desaparecen, digamos, a conselleira xente da súa confianza? Por que hai xente que sí que é sacrificada, digamos? Non é sacrificada. Hai un director xeral, que creo que ademais era unha persona que estaba moi valorada polas organizacións sindicais, que pois parece ser que durante algún tempo percibira algunha retribución como consecuencia de dar docencia ou dar clase nesa empresa, cuestión que non coñecíamos. E nos parecía que eso era incompatible, porque primeiro non o coñecíamos, por lo tanto, a lealdad nesos asuntos creo que son fundamentales para unha relación de confianza, e en segundo lugar, porque nos parecía que, digamos que para entendernos nos quedamos moi sorprendidos de que eso fora así. Entón, pois se falou inmediatamente esa mesma noite, el decidiu presentar a dimisión, que foi aceptada inmediatamente de forma irrevocable. Pero non é único, hai máis xente da Consellería. Non sei se hai algún... Bueno, pero vamos a ver... 3-4 persoas que están fora como consecuencia de todo este proceso. Sí, pero hai que distinguir o que son os altos cargos do que son empleados públicos que teñen un posto de traballo por concurso ou por un concurso de libre designación, que son cosas distintas. O alto cargo é un director xeral nomeado polo goberno. Si despois hai xefes de sección, xefes de servicio, pois esos son funcionarios públicos que efectivamente poden ter un cargo por concurso ou un cargo por concurso de libre designación, pero son empregados públicos. Si nos vamos a facer responsables de todo isto, pois non tería moito sentido. O que quero dicir con isto é que, mire, en Andalucía, os seres, o financiamento da formación a descubren os fiscales e os xuíces. E en Galicia,
o formación, o financiamento da formación, o goberno o leva o fiscal e os xuíces. E hai unha gran diferencia, porque se en Andalucía fixéramos eso así, probablemente non estaríamos falando agora de 700 ou 800 millóns de euros. E en consecuencia, eu volvo a reiterar, mire, nós traballamos cos medios que temos e somos rigurosos ao respecto. E se lle podo asegurar, os directores xerais do goberno, e por suposto o goberno inteiro, empezando por min, non é compatible ter algún trato de favor ou incumplir de forma directa ou indirecta unha lei ou un decreto non é compatible coa nosa función. E, a consecuencia, se alguén o fai, que saiba que se ten que ir ou ben voluntariamente ou será cesado. E ese é o compromiso público e notorio que cada vez que teño ocasión volvo a reiterar. Hai un nome en toda esta trama, Francisco Ramón de Lucas Blanco, Pachi Lucas. Os investigadores creen que era o conseguidor desta trama, o intermediario, para entendernos, entre os organizadores dos cursos e altos cargos do Partido Popular. Dá crédito a esta tese da investigación? O importante é o que digo o xuiz. Que eu saiba, este señor non está nin imputado, nin está chamado a declarar. En consecuencia, pois supoño que desto o que máis sabe é o xuiz, que é o que ten en riba da mesa este plantexamento. En consecuencia, vamos a ver o que dice o xuiz. De momento sabemos o que dixo, que non está nin chamado a declarar, nin está imputado. Non sei o que pasará no futuro. O que sí eu podo asegurar é que esta persona, en relación coa Consellería de Traballo, en relación co goberno da Xunta de Galicia, de intermediario, nada. E a máis é sorprendente, fíxese, por que non pensamos o contrario? Si realmente esta persona tuvera algún tipo de posibilidad de intermediar ou de presionar o goberno, como é posible que o goberno fora o que levou o fiscal? Porque de que se nos acusa exactamente? Si se nos acusa de mirar para outro lado non é propio, porque levamos o fiscal. Si se nos acusa de que temos personas coñecidas que intermediaban por esta persona, pois debería, cando menos, de valorarse que fomos nós os que levamos o fiscal. En consecuencia, xa lle digo, non é posible isto. Podemos cometer erros. O que non vamos é a cambiar as nosas decisións do que consideramos xusto e do que consideramos ético. E non hai posibilidad. Pero vostede afirma taxantemente que esta persoa en ningún caso utilizou unha relación de amizade que din que ten con vostede para conseguir cousas que teñen que ver ca Xunta. Mire, cal é o resultado? O resultado é que este asunto o propio goberno, a proposta da Consellería de Traballo, o levamos ao fiscal. Por lo tanto, reitero, non en ningún caso. De feito, non é unha cuestión opinable, que a opinión do presidente ou o presidente é clara. Non, eu falo con feitos. Nós levamos ao fiscal as cousas que creemos que son necesarias ser denunciadas. En este caso concreto, se levou ao fiscal, co cual o plantexamento que hai pola propia base. Se houbera algo que ocultar, se houbera algún interés, se houbera algún trato de favor con persoas interpostas, pois non o levaríamos ao fiscal, digo eu, porque isto de ter un trato de favor e despois denunciar é unha cousa que non se sostén de pé. Todo este asunto levou a oposición a facer unha pregunta moi concreta que ten que ver con vostede, co lugar no que reside. Imos lembrar algunhas das preguntas reiteradas que lle teñen feito no Parlamento. O seu amigo íntimo, señor Pachi Lucas, que sei que dorme moitas veces en Montepío. Hai conseguidores que dormen en Montepío. Coabre portas que durme seica en Montepío. Alguén ten medo a que un amigo do presidente que acostuma a pernoctar en Montepío comparezca perante este Parlamento. Pregúntolle de novo polo conseguidor. Era recibido en Montepío, que non é unha residencia privada, sino oficial. Si yo tengo en plantilla a su mejor amigo, que duerme muchas veces en Montepío, lo mínimo es avisarme, tienes pinchado el teléfono. Isto é o que digo, señor Gerardo Crespo, de vostede, señor Feijóo. Bueno, unha pequena recopilación, porque hai moitas máis cousas. Algún dos que aí escoitábamos chegou a comparar a esta persoa con Corina Wittgenstein e a relación que tiña co anterior jefe do Estado. Que lle parece que a vostede lle pregunten quen durme en Montepío? Bueno, eso acredita o nivel que ás veces ten o Parlamento de Galicia, sobre todo nas sesións de control ao presidente, que supoño que a maioría dos galegos pois non nos gusta. Non nos gusta porque aí queda suficientemente reflexado pois cal é ese nivel, non? É tan sinxelo este tipo de cuestións, porque, volvo a reiterar, mire, se nós tuviéramos algo que ocultar, pois probablemente esperaríamos a que un xuiz ou un fiscal intervira. Pero como non hai nada que ocultar, o contrario, como eso non o vamos a admitir, pois intervimos nós, o poñemos en coñecemento o fiscal e dos xuíces, todas as veces que sexan necesarias. E se hai algunha persona
que pode estar utilizando o nome de calquera. Irá tamén a calquer tipo de denuncia, porque denunciaremos calquer tipo de comportamento irregular na Xunta de Galicia, pero non teña ninguna dúbida. Pero sobre este tipo de cuestións levo durante esta legislatura bastantes, co cual non me preocupa, honradamente, non me preocupa excesivamente. Pero bastante a que se refira, que falen da súa vida, digamos, como parece que se insinúa nestes comentarios. Da vida personal, que si un amigo íntimo, se vostede o que querrá decir ese tipo de consideracións. Que cree vostede que queren decir? Pois bien, non o sei, pero desde logo enfangar, confundir, insidiar e inxuriar. Pero menos mal que tiñamos desde facía un ano isto en maus do fiscal. Porque pode haber algún expediente, levamos moitos expedientes, son 8.000 millóns de euros cada ano, xestionamos, que algún non se tuvera denunciado, e entón quedaría a sospeita. Bueno, e entonces como se coñecían a esta persona ou coñecía a esta persona a outra, etcétera, etcétera, pois entón había algún tipo de connivencia. Pero que connivencia pode haber cando resulta que nós somos os que denunciamos? Isto é o mundo ao revés. Eu volvo a reiterar, o mundo ao revés, sobre todo cando veñen ademais de determinados partidos que, en fin, que son sorprendentes, porque claro, eu de momento os conselleiros actuais da Xunta e os pasados non están, en fin, non teñen ningún problema xudicial. Entón, que me veñan algúns partidos políticos sobre este tipo de cuestións, a mí me parece, cando menos, sorprendente. Pero, en fin, eu non me meto en como fan a oposición. Eu sí respondo polas cuestións que eu fago, polas responsabilidades que asumo e tamén, por suposto, polas responsabilidades e as actuacións do Goberno da Xunta de Galicia. Outra das operacións judiciais, a famosa Operación Pokémon, entre outras cousas, sostén que en moitos concellos enchufouse dun xeito máis ou menos sistemático a moita xente. Pregunta concreta. Alberto Núñez Feijóo leva moitos anos vinculado e vencellado á administración. Ten recibido moitas chamadas para colocar a fulanito ou menganito en determinados sitios? Mire, todos os que traballamos na administración pública temos recibido comentarios, si quere vostede chamadas, de si podes mirar isto, si podes ver isto ou si podes facer isto. Agora ben, unha cousa é recibir chamadas e outra cousa é facelo. En consecuencia, os tribunais na Xunta de Galicia seleccionan o personal que entra na Xunta de Galicia. Eu non participo nos tribunais, como é natural. As mesas de contratación adxudican os contratos. Nós non participamos nas mesas de contratación, como é lóxico. O que lle podo dicir é que podemos cometer erros, non o discuto, pero non hai posibilidad de cometer un erro a sabendas que non teña unha responsabilidade directa, inmediata. Isto é o que levamos facendo durante 6 anos. E volvo a reiterar, vamos a seguir facendo. Non hai nin trampa ni cartón, vamos a seguir facendo. E, de feito, pois, home, a min gustaríame que se faga unha composición de como están neste momento os problemas xudiciais das comunidades autónomas e como estamos en Galicia. En Galicia estamos discutindo a anécdota ou o comentario insidioso. Por que? Porque non hai causa. E como non hai causa, pois... Ahora ben, claro, vexo determinados partidos políticos que se fan rexistros, por exemplo. Rexistros de horas, nas sedes desos, nas institucións desos... Que fala da Deputación de Lugo, por exemplo. Entón, claro, eu digo, pero de verdad que me están preguntando a min. Imagínese vostede que me fan un rexistro de 11 horas a todos os colaboradores que dependen do presidente. Usted cree que eu podría dicirlle ao Partido Socialista que ten que dar explicacións polos casos de non sei que? Hombre, creo que o primeiro que teño que dar explicacións sería eu, digo eu, porque se fan unha inspección a todos os meus colaboradores directos, pois creo que debería dar unha explicación. E con isto non digo máis que se deben dar explicacións e ser un pouco prudente. Mire, no sumario da anterior Z se atribúe unha frase que dice Feijóo é a clave. Bueno, pois dice que o decía o señor Lucas referido a min. Recibimos unha dilixencia da policía dicindo que eso é un erro, que faltan máis de 20 follas no sumario e que eso non o dice o señor Lucas referido a min, sino que o dice un membro da empresa investigada cando está falando co director desa empresa investigada. Pois mire, sobre iso tuve unha pregunta parlamentaria. Sobre esa frase, Feijóo é a clave, bueno, tuve unha pregunta parlamentaria ao respecto, entón xa lle digo, non creo que, honradamente, Galicia este preocupada por iso. Máis cousas que teñen que ver co futuro, con ese futuro do que falábamos antes e que vostede, polo que di, ten certa preocupación polo que aconteza, supoño que fundamentalmente no mes de maio, que cando son as próximas eleccións. Que lle dá Podemos a xente para que se teña convertido no fenómeno que xa é? Mire, eu creo que no Podemos
intelixencia, digamos, de algún dos seus dirixentes, bueno, pois encarna ben pois ese desasosiego que está instalado na sociedade como consecuencia de 6 anos de recesión económica continuados, non? Primeiras, algunhas cuestións que veíamos de preguntarnos. Como é posible que os partidos que están na oposición no Parlamento, a pesar de toda a oposición que fan no Parlamento, estén pasando, entre comillas, de moda, e ahora resulta que a moda é dun partido que non está na oposición no Parlamento? Creo que é unha reflexión que ben vale a pena plantexar. Porque non é a primeira vez que ocorre. Normalmente os partidos que están na oposición, digamos que desgastan os gobernos e incrementan as súas popularidades o seu apoio. E aquí non. E que o que ocorre é que o partido que está, digamos, neste momento, mire a súa pregunta, é un partido que non está na oposición. Perdón, no Parlamento. Segunda cuestión, hai xente descontenta? Por suposto. Por suposto. Hai xente que buscaba que isto fora máis rápido a recuperación económica? Por suposto. Eu lle descoñezo un mérito, que hai un mérito evidente, que teñen logrado captar unha enorme atención, e iso é certo. Ahora ben, a humildad debería de ser o plantexamento de esa nova formación política? Sí, é justamente o contrario, é a soberbia. Pero non hai moitos erros por parte dos partidos que ata o de agora foron capaces de canalizar a necesidade de representación da cidadanía, porque está moi ben que falemos de Podemos, pero a mí interésame a reflexión que se fai dende un partido como o Partido Popular, que está gobernando en moitísimas institucións cun poder histórico nestes momentos. Que reflexión se fai dende o propio Partido Popular dos erros que se cometeron para que haxa xente, excepto que militantes do Partido Popular menos, pero tamén que están comprando ese discurso de Podemos? Bueno, vamos a ver o que ocurre, porque aquí se dicen cousas. Meu amigo, o que máis me preocupa neste momento non son as enquisas electorais, o que máis me preocupa son as enquisas do paro, que iso vai a ser, na miña opinión, determinante nas eleccións. Eu creo, son desa tese. Pero determinante en que sentido? En como somos capaces de ser útiles á sociedade. Porque que a sociedade vote a unha organización política que o que fixo durante a crisis foi absterse de tomar ninguna decisión, que vote unha formación política que non moveu ningún solo dedo para mellorar a situación económica, salvo ese dedo utilizalo para culpabilizar a un partido que asume a maior recesión económica en España, que é o Partido Popular e o goberno do presidente Rajoy, pois, home, eu creo que non están sabendo levar a fama que están tendo, e creo que teñen un pecado de base, que é a soberbia. Porque parece que todo o que se fixo... Parece que a xente non lles importa moito isto, porque o acto de onte en Barcelona foi chamativo. Parecía un rock and roll star en lugar dun político. Pois o mellor é isto, non? Porque a política tamén é unha parte de espectáculo, e o mellor en espectáculo son números uns. Mire, este partido se nutre da crise e da división. Da crise económica da sociedade... Da crise ou da xestión da crise? Non, mire, a crise ten nome e apelidos. Hai unha crise mundial, hai unha crise europea e hai unha crise que se agrava en España como consecuencia de vivir de eslogans. Eu non creo que os españois vayan a votar outra vez eslogans. Eslogans xa tuvemos moitos durante a segunda legislatura do señor Rodríguez Zapatero. Tuvemos moitos. Pero depois tuvemos que poñer en pé a situación financeira do noso país e a situación bancaira, que poñer en pé os problemas eléctricos co déficit que temos e as débedas que temos no sector eléctrico, que poñer en pé o déficit público, o paro, a débeda pública. Eso é un pouco máis complicado. E unha cousa é falar e outra cousa é decidir. E unha cousa é, pois, de un púlpito dar leccións e outra cousa é xestionar, que é gobernar. E eu volvo a reiterar, este partido xurde da crise e da división. E eu creo que eso non é bo, porque, entre outras cousas, todo o que logramos xuntos o menospreza. E toda a capacidade instalada na sociedade galega, na sociedade española para sair adiante, o menospreza. E se pensa que ahora todo xurde, pois, como si inventáramos o mundo. Mire, o que ten que facer, no, o noso partido, o partido que eu milito, é recoller as persoas que nos votaron e que están descontentos con nós. E esos descontentos co Partido Popular non van a atopar unha solución nun partido que os menospreza. Porque este partido menospreza a xente que vota o Partido Popular e, en consecuencia, non creo que os que están descontentos con nós vayan a votar a un partido que os menospreza. Agora ben, non sei o que fará o Partido Socialista Obrero Español, si acabo de ver hoxe, por exemplo, un teletipo que dice que o Partido Socialista de Cataluña está disposto a sentarse con Podemos e pactar un posible pacto de progreso.
Bueno, se escoita por aí de que o Partido Socialista nunca pactará co Partido Popular, e, en consecuencia, bueno, pois ao mellor hai unha posibilidad que governe en España o Podemos e o Partido Socialista, ou que governe o Partido Popular. E que cree que pasaría no caso de que gobernasen Podemos e o Partido Socialista? Pois eu supoño que o Partido Socialista iría desaparecendo pouco a pouco. E España? España, na miña opinión, pois a mí me dolería profundamente o meu país, porque isto é un anacronismo en Europa. A mellor en algúns países de Sudamérica teñen algunhas posibilidades durante algún tempo, pero isto en Europa é un anacronismo. É certo que en Francia a extrema dereita está avanzando con intensidade, é certo que en algún lander alemán tamén está avanzando con intensidade os antieuropeos, tamén no Reino Unido, bueno, e isto é unha cousa, bueno, pois parecido a Francia, pero en senso contrario. Que significa que vostede dixo eu son máis de Podemos que os de Podemos? Mire, cando entran estos profesores da Complutense a pensar que, en fin, que o problema, por exemplo, do medio rural galego, o problema da dispersión poblacional galega, primeiro eu creo que o máis parecido a unha aldea que viron foi o césped da Complutense de Madrid. Entón, cando dicen que os políticos son a casta, e eu vexo o extracto, digamos, social de onde veñen, cales son os seus pais, en fin, a mí me parece moi ben, pero, bueno, os seus pais son abogados, son profesores universitarios, son farmacéuticos, e depois vemos os que, a maioría dos galegos que nacimos no rural, e dicen que non somos a casta. Eu, cando vexo un mitin, vou a un mitin, a un acto do PP, e vexo a mariñeiros, e vexo a labregos, e vexo a obreiros, e digo, estos son a casta. Pero parece, eu me quedo con esta casta. Este discurso non é a primeira vez que lle escoito algo parecido, que parece como que denota un certo desprezo, digamos. Temos un corte preparado dunha intervención no Parlamento, en aquel momento estaba dirixíndose a Xosé Manuel Beiras, e dixo algo parecido, que ten que ver cas orixes de un e as orixes de outro. Imos escoitalo. Non vou a respostar nin o desprezo, nin a soberbia que levo aguantando de persoas que falan en nome da ética. Nin vou a aguantar e seguirei coa mesma humildade despois de escoitar que me relacionan co Opus, que me relacionan co franquismo, que me relacionan co narcotráfico. Señorías, o único delito que cometín foi nacer nunha aldea de Ourense. É verdad que nin tiven piano nin estudiei na Sorbona. Moitas gracias, señor. Pode haber quen interprete que decir isto que acaba de decir, esa apelación á Complutense, a erva da Complutense, eu non estudiei na Sorbona, non teño piano, parece como que hai un desprezo por vir dese lado. Preguntolle, porque é unha dúbida que me pode asaltar cando escoito eso. Ao contrario, o que intentamos é desfacer as falacias, desfacer os falsos clichés, porque, volvo a reiterar, se agora resulta que unha persoa que dice, mire, non se pode cobrar máis de, non sei que dice, 1.800 euros. Sí, 3 veces o salario mínimo. Resulta que esta persona pois cobra nun mes o que o presidente da Xunta cobra nun trimestre, ou cando dice, bueno, todo o diñeiro que cobro, 12.000 ou 13.000 euros en Europa, o adico a unha produtora que é miña, unha empresa que é miña, co cual estou capitalizando esa empresa, dice o señor Iglesias. Pois estas cousas a xente as ten que coñecer. Cando lle dicen que os do Partido Popular pois son uns señores pois moi distinguidos, que teñen unhas grandes patrimonios e proveñen de familias acomodadas e non sabemos o que é o sudor da xente, nin o que é o paro, nin pasalo mal, nin as dificultades, nin as estreiteces da vida da nosa familia, pois teremos que non decir nada, pero sí polo menos, oiga, un pouco de respeto. Nós vimos da xente, nacimos nos povos, somos xente normal, somos xente que algunhas tuvemos sorte e temos unhas certas responsabilidades, non podemos permitir que se insulte constantemente a unhos determinados políticos simplemente porque gañan as eleccións ou simplemente porque son votados na rúa, pero, por suposto, eu a favor de que a xente poda medrar, poda tocar o piano ou outros instrumentos, poda coñecer solfeo, poda coñecer idiomas, poda formarse no estranxeiro, absolutamente a favor, non teño nada en contra disto, ao contrario. Odia vostede a Yolanda Díaz, como dixo ela? Para nada. Para nada, o que ocurre é que, en fin, eu creo que as hemerotecas están cheas. Mire, ningún presidente da Xunta recibiu tantos insultos como a min, xamais. Hai algún deses insultos que lle afecte personalmente, que lle incómode, que lle... Pero eu creo que algúns deles os aparecen desa breve intervención miña, porque o relato, non? Nós non somos herdeiros do franquismo.
nós non somos fascistas. Nós non estamos esquilmando a xente. Nós non matamos a ninguén. Nós non temos nada que ver con narcotráfico. Mire, todo este tipo de cousas, imagínese por un instante que eu cometera o erro de decir algunha cousa distas a algunha responsable político en Galicia. Pois evidentemente, quedaría inhabilitado para representar os galegos, xa non como presidente, que por suposto, xa non como diputado. E hai que ter un pouco de respeto, primeiro pola institución. Non se pode dicir que o Parlamento é un teatrillo e levar 30 anos de diputado. Non se pode plantexar isto, é unha cámara de gas. Non se pode dicir o día que se constituye o Parlamento en Galicia, despois das eleccións, que hai que volver outra vez a facer as eleccións porque o presidente e o goberno son gobernos e presidentes ilexítimos. Ese tipo de cuestións hai que mandalas parar, porque se non as mandamos parar, a xente non se dá conta da grandeza da democracia e da grandeza de ter gobernos democráticos en Galicia nos últimos máis de 30 anos. Que sinte por Beiras? Pois mire, eu polo señor Beiras sinto o respeto de un deputado que lamentablemente, probablemente esta sexa a súa peor legislatura de todas as que leva, creo que leva 4 legislaturas consecutivas, non? E me dá a sensación que Izquierda Unida non é a mellor compañía para un persoeiro que aportou cousas a Galicia e que neste momento, na miña opinión, non está centrado nos temas que importan a Galicia, senón centrado na descualificación e centrado probablemente na política histriónica. E iso, a súa biografía non o merece. Chegou a dicir que Beiras incita a violencia. Cree realmente que é así? Mire, cando a un persoeiro lle chaman o que me chaman a min, home, moita incitación ao sosiego, a calma e a reflexión non hai. Eu podo asegurar, non hai. Pablo Carballo. Boas, presidente. Vai axudarnos a poner casi o punto final á entrevista de hoxe con, cuestións de outro tono distinto. Imos empezar. Hoxe era, por certo, o sorteo de Nadal. Non sei se vostedes participar dos xogos de azar, se ten tido sorte nesto da lotería. Eu participo nos xogos de azar, sobre todo porque o meu pai é un obsesionado da lotería de Nadal e de Reis. Por lo tanto, compro algunha cantidade no número que xoga o grupo parlamentario no Parlamento e o regalo ao meu pai. E despois recibo algunha participación. Pero vamos, que eu saiba, como nadie me chamou, entendo que non tocou nada. Históricamente tampouco, non? Algúns reintegros, pero vamos, nunca tuve sorte nos xogos de azar. Pero tamén é verdad que non os practico. Falaba agora con Fernanda da Gresca no Parlamento, Gresca que estamos vendo sobre todo nesta última legislatura. Eu non sei se esa Gresca se traslada logo fora da Cámara, entre os propios deputados, quen é da oposición aquela persoa coa que ten vostede mellor relación? Mire, eu creo que se o digo, perxudico, por lo tanto non debería decirlo. Non, o millón, mire, eu creo que dos portavoces, que son as persoas coas que eu me relaciono, por lo menos dialécticamente, me parece que Paco Jorquera é unha persona, que intenta ceñirse un pouco máis o guión parlamentario, aínda que ás veces non estou de acordo nin co seu tono. Probablemente el non este de acordo co meu, pero do que hai, creo que Paco Jorquera é unha persona bastante comedida nos seus plantexamentos. Buceando en internet, eu via que a súa candidatura nas últimas eleccións autonómicas, no 2012, se fixo unha conta de Twitter que empezou a funcionar alá por, quero recordar que era maio de 2012, e funcionou ata setembro de ese ano, ata que foron as eleccións. Como é a súa relación coas redes sociais, coas novas tecnoloxías? Mire, eu é certo que traballo cos correos electrónicos, traballo cos 150, 170 teletipos que me pasan, que creo que creen que debo estar informado e aseguro que estou, e tamén traballo moitas veces mandando mensaxes aos meus colaboradores ou a calquera que me fai unha consulta. Agora ben, eu nas redes, no senso de meterme nas redes, non o fago. Non o fago porque, primeiro, probablemente por un problema de tempo, e segundo, porque creo que hai moita información interesante en papel, é dicir, nos xornais, moitos artículos interesantes nos xornais, e realmente a todo non se pode chegar.
Pero é consciente de que se está xogando algo nesas plataformas. Falábamos dese partido Podemos, que un dos éxitos consiste precisamente en filtrar as mensaxes a través deses famosos 140 caracteres. Sí, sin dúbida, eu non o discuto. O que ocorre é que eu creo que a política non son eslogans. A política non son frases atrevidas. A política é estudo, e é reflexión, e é compromiso, e é profesión. A min, as frases rápidas e os titulares sinxelos e os eslogans vacíos, eso, na miña opinión, é antipolítica. E por iso me interesa pouco. Ainda así é unha forma de comunicación poderosa, sobre todo nestes tempos. Sin dúbida. Non, ao contrario, non a subestimo. Digo, o dos 140 caracteres dos que falaba a directora do programa. Non sei se é aficionado á música. Recorda cal é o último disco que se comprou? Pois mire, o último disco que non que me comprei, senón que me regalaron é un disco de Luis Eduardo Aute. Creo que máis ou menos se chama El niño que miraba el mar. E de viaxes como anda? Que viaxe ten vostede pendente fora do traballo? Porque me dirá que no traballo vostede viaxa moito, pero fora do traballo? Pois me gustaría recuperar a subida no Atlas, meterme un pouco no desierto marroquí. O fixen durante algún tempo cando viví en Madrid, ahora dende que volví a Galicia non pude volver a facelo, pero, en fin, me gustaría. É un país que está aquí ao lado, se pode ir e vir no día, me gustaría, por que non, facer esa incursión. Sigue pensando en xubilarse en Bahía? É un sitio fantástico, no Pelouriño se está rehabilitando bastante, é un sitio fantástico, Salvador de Bahía, con moitos galegos. Efectivamente. Empezamos falando do sorteo de Nadal. As dúas últimas preguntas teñen relación precisamente co Nadal, con estas festas. Imos ver primeiro un vídeo que é a súa propia felicitación navideña para os galegos. Neste 2014, por fin, volveron algunhas palabras. Autoestima, Optimismo, Emprego, recuperación, tecnoloxía, turismo, sanidade, coñecemento, igualdade, benestar, cooperación, automoción, irmandade, rigor, oportunidade, exportacións, compromiso, industria, investigación, naval. Neste 2015 traballaremos para que estean presentes con maior intensidade en Galicia e nos fogares. Feliz Nadal e próspero Ano Novo. Chamoume a atención, presidente, porque di nese vídeo, nesa felicitación, que no 2014, por fin, volveron algunhas palabras. Vostede cita sanidade, tecnoloxía, coñecemento, benestar. Que pasa? Tiñanse perdido porque vostede é presidente dende 2009, non? Hai moitas palabras, hai algunhas que volveron, o crecemento volveu, o emprego empezou a volver, espero que veña con máis intensidade, as exportacións seguiron incrementándose, o turismo seguiu incrementándose no ano 14, a sanidade seguimos construindo hospitais, o próximo 15 inauguraremos o maior hospital que nunca se fixo en Galicia, o Hospital Público de Vigo, pero seguimos remodelando os hospitais públicos galegos. Bueno, eu creo que no ano 15 hai conceptos e palabras que xurden con maior intensidade que xurdían durante a recesión económica. A derradeira. A última. Imos ver outro vídeo. Esta é dunha socialista viguesa. Por certo, en inglés que tuvo o alcalde de Vigo que traducirlle o presidente da Xunta de Galicia que non o fala para que pudera entender o capitán de Ocean do Oasis of the Seas. Por certo, non falar inglés non lle fai non de mérito para ninguén. Podería, presidente, felicitarnos as festas a nós e os televidentes en inglés? Pois esa concelleira ten razón. Como non falo inglés, teño dificultades para falarllo e sobre todo para felicitarlle as festas. O que ocorre é que, bueno, pois non vira o vídeo, contáronmo, pero ahora que o vexo queda suficientemente claro o nivel de determinados mensaxes da oposición. Pero esa xente foi apoiada polo Partido Popular, por vostedes, en Vigo. Nos o que intentamos, os compañeros de Vigo que intentaron era que Vigo tivera un presuposto no ano 14, non? E o que intento é que Vigo teña pois a posibilidade de facer automóviles para os próximos 10 anos. E o que intentamos en Vigo é que chegue o tren de alta velocidade o ano 15, que se finalice a estación de alta velocidade no ano 15, que ampliemos a Ponte Rande agora que acabamos de empezar,
que finalicemos a depuradora da Ría de Vigo e que teñamos un dos maiores hospitais públicos de España. Por iso digo que o importante, na miña opinión, non é que en Vigo estén gobernando un partido que, por certo, perdeu as eleccións, senón que o importante é o que podemos facer por Vigo dentro das institucións. Estamos rematando xa, pero dúas preguntas nada máis. Unha, que responsabilidade ten a Xunta na perda de galegofalantes? Pois eu creo que é bastante razonable o posicionamento que fixo unha persona que eu valoro, creo que é unha persona bastante coherente, que ninguén dubida que é un dos grandes defensores do galego, que é o presidente da Real Academia da Lingua. A política da persuasión é o que necesita o galego, porque na docencia estamos co equilibrio entre o galego e o castelán e se estuda galego en todos os niveis de primaria e de secundaria, o 50% co castelán. E, por lo tanto, se estudamos galego, se seguimos tendo medios de comunicación en galego parcialmente ou totalmente, se coñecemos, porque o estudamos e temos dominio desa lingua, que ocorre? Que non o falamos na casa ou que non nos falamos cando nos divertimos ou no ocio, pois iso é o que temos que respostar. Pero a vostede como presidente da Xunta non lle preocupa que isto este acontecendo? Por suposto que me preocupa, porque se non me preocupara, pois o que teníamos que facer é non dar a coñecer esos datos. Non facíamos a enquisa, do Instituto Galego de Estatística e non dábamos a coñecer os datos. Pero non, nos quixemos ver como estaba ese asunto, dar a coñecer os datos, e estos son os datos de Galicia. Entón, que debemos de facer? Pois eu creo que todos debemos de reflexionar. Non é posible ser galego sin ter coñecemento do idioma. E eu engadiría, se perdemos o idioma, perdemos a maior parte da nosa cultura. E eu estou convencido que a inmensa maioría do noso povo está orgulloso de si mesmo, somos un povo cunha lingua viva, hai centenares de linguas que morreron porque non aguantaron os cambios e as revolucións e os cambios xeopolíticos no mundo. Sin embargo, a nosa lingua, a pesar de ser un pobo de 3 millóns de habitantes, sigue viva, sigue tendo unha literatura aceptable, se sigue facendo cine a esmorga, por exemplo, se sigue facendo cine de calidade en galego, e eu o que vamos a intentar é seguir persuadindo a xente de que o galego é útil, de que o galego é noso, e que o galego, ademais, é unha ponte de entrada á lusofonía. A lusofonía, que son 250 millóns de persoas que falan un idioma moi semellante ao galego, e, polo tanto, é máis útil, na miña opinión, que o resto das lenguas propias das comunidades autónomas que conformamos España. Última pregunta, señor Feijóo. Hai xente dentro do Partido Popular que considera que Rajoy non debe ser candidato nas próximas eleccións xerais e que creen que vostede podería ser un bo recambio? Non. Non, categóricamente. Sí, categóricamente. Creo que un presidente que estaba tomando posesión un día como hoxe, fai 3 anos, e que pode acreditar 3 anos despois que o seu país está crecendo, que o seu país está creando emprego, que evitou o rescate do seu país, que volveu a restablecer a confianza das entidades financeiras do seu país, que é o segundo destino mundial de receptores de visitantes e de turistas, que se lle acepta e que ten a súa autoridade nas convencións e nas reunións internacionais tan só en 3 anos, eu creo que ese político ben merece unha segunda oportunidade para finalizar digamos, o crecemento sostido da economía española. E eu non teño ningunha dúbida ao respecto. E, en consecuencia, calquera outro plantexamento, na miña opinión, é algún interés por enredar. Pero alguén está pasando a man polo lombo a vostede? Pero eu xa cumplín 50. Digo que xa cumplín 50. Por lo tanto, mire, nos vamos a apoiar ao presidente clarísimamente. Eu dixen, non agora, eu dixen o primeiro ano da legislatura, cando se discutía se íbamos a ser rescatados ou non, o dixen o segundo, o dixen o terceiro, e, por suposto, o que queda do ano 15. Volvo a reiterar, creo que o presidente fixo un bo traballo. Eso de xa cumplir 50, que quere decir? Que explora outros territorios, alleos a política? No, o que quere decir é que destas cousas pois non caemos xa neste tipo de comentarios, neste tipo de... que ás veces son ben intencionados. Sí, pero explora outros territorios, alleos a política? Eu creo que todo o mundo ten, non pode pensar que a
política vai a vivir sempre da política. Non pode pensar que un vai a ser presidente de Galicia per secular seculorum. Non pode pensar que as eleccións hai que ganarlas todas. E cal é o tope? 8 anos? Pois mira, 8 anos é un período bastante razonable. Non o discuto, é un período bastante razonable. 8 anos é un período bastante... O sea, que non se vai presentar as seguintes. No, pero que esa pregunta non me fixo e eu non lle contestei. Bueno, está contestando máis ou menos. 8 anos é un a período mí me dice razonable. vostede, é un período A seguinte razonable. pregunta é, bueno, razonable para deixalo. É un período razonable para deixalo, é un período razonable para ser útil ao teu país. Eu creo que cando un non é útil ao seu país, ou que cando cree que non é útil ao seu país, ou cando cree que hai unha mellor solución, o máis honesto é, pois, deixar paso. Que vou a... Se vostede me dice, pero vostede quere dicir que xa vai a retirar da política no ano 2016, cando venzo o seu contrato, e digo, mira, esa pregunta, como vostede me vai invitar alguna vez máis, ya iremos comentando. Pero non lle preguntei se iba a retirar da política, preguntei se xa non iba a ser candidato a presidencia da Xunta. Mire, hai unha cousa que... Das cousas que eu conseguín na política é sentirme moi honrado co meu povo. Porque a unha persona que se presenta por primeira vez a candidato a presidente da Xunta e o seu povo elixe. E despois de 4 anos, en plena crise, con unha enorme dificultade para salir adiante, con unha enorme incertidume sobre si España iba a pedir o rescate ou non. Recordo que eso foi a campaña electoral. A campaña electoral do ano 2012 foron 3 cousas. Unha, que España iba a ser rescatada e eu adiantaba as eleccións para evitar o rescate. 2, aquela cousa tan famosa dos flotéis de Pemex, pois que eso era mentira, que ese contrato mexicano era mentira. Neste momento se están executando un en Vigo e outro en Ferrol. E terceiro, que íbamos a privatizar a sanidade. Esas son as 3 cuestións. Bueno, pois se ve que, bueno, pois que esas cuestións non foron así, non? Pero, quero dicir, a mí, se vostede me pregunta isto, permítame que yo conteste no ano 2016. Carai, esperaremos o 16, entón. Me queda, justamente, como vostede dicía ao inicio, a metade do meu mandato. Da última legislatura. A metade da última legislatura. Se non tuvera ilusión, con todo o que me queda por facer, e se non tuvera ilusión por empezar a ver no ano 15... Seguro que a decisión a ten tomada. No ano 15, máis emprego... Ten a decisión tomada, por lo menos dígame eso. Mire, as decisións se toman cando se comunica. E, de momento, non a comuniquei. Alberto Núñez Feijóo, graciñas. Moitas gracias. Moita sorte que o 15 sexa mellor que o 14. Mellor para todos. Moitísimas gracias. Imos facer unha pequena pausa de publicidade, regresamos enseguida para falar de cousas do día.